Bueno, hola, boa tarde a todos. Grazas por vir o primeiro a este acto. Hoxe vimos a lembrar un feito especialmente trascendental para a nosa terra, a aprobación do Estatuto de Autonomía en 1936, toda a loita que foi necesaria para acadalo. Para falar desto, contamos cun experto de bastante nivel, do máis alto nivel, diría eu, licenciado na Universidade de Santiago de Compostela, doutorado pola Universidade de Barcelona, na actualidade docente na Universidade da Coruña, experto en historia dos movementos sociais, especialmente na Galicia contemporánea, director da revista Murguía de Historia Galega, colaborador en numerosas revistas e xornais. Ele, como xa adivinallades, Uxío Breogán, Dieguez Ezequiel. Moitas grazas por vir. Un placer por estar aquí, como sempre acontece, que un está nunha casa amiga, con tantas amigas e amigos, e ademais presentado desta forma tan cariñosa e grata, e a súa vez, digamos, tan ben realizada, unha síntese que efectivamente, bueno, podíamos tamén ter aforrado, porque entrar en tanto detalle no que un fai, pois efectivamente acaba desbordando, digamos, no que é o inicio deste acto, pois ao mesmo convidado e conferenciante. Efectivamente, retomando a presentación, a temática que hoxe aquí nos trae a colación é de especial relevo, de especial relevancia dentro da historia contemporánea, e podemos decir en mayúsculas dentro da historia de Galiza no seu conxunto. Como é que efectivamente chegamos a un 28 de xuño de 1936, é dicir, digo por sinalar a data, ao meu ver, máis destacada deste proceso que imos traer aquí a colación. Bueno, pois en base, digamos, chegamos ese 28 de xuño de 1936, data efectivamente na que se plebiscita ese texto articulado, estatutario, polo que tanto loitaran tantas e tantos, pois a partir de un proceso de construcción nacional que non arranca no 31 nin morre no 45, é dicir, non arranca en 1931, data de nacimento de proclamación da Segunda República Española e tamén pretendidamente galega, tamén entraremos nesa cuestión, nin remata no 45, cando efectivamente no exilio se aproba nas Cortes Republicanas no exilio ese texto articulado, e en consecuencia tampouco ni comeza ni remata en 1936 aquel proceso de construcción nacional diante do golpe militar reaccionario que efectivamente tentou levar por diante todo o que significaba aquel proceso e que na distancia non só podemos non sentir, sino tamén representar en tempo actual, en pleno século XXI. Xa din algúns e algunhas moi lonxe daqueles sucesos e daqueles feitos. Fago esta, digamos, indicación, este comentario, entre paréntese, vinculado á famosa exhumación dos restos do dictador e principal promotor do golpe militar de 1936, de xullo vendiano. Parece que a distancia en relación aos feitos, e a distancia mínima en todo caso aqueles feitos, parece justificar o desleixo, verdade, en relación a obrigas que toda a sociedade democrática ten, e nos como demócratas, e agora pecho a paréntese, pois temos ainda unhas cantas obrigas, comezando con os gobernos de turno que teñen que facer o que corresponde en cada momento, e se anteriores gobernos non fixeron, estes terán que facer, nomeadamente a exhumación do pal dos caídos, dos restos efectivamente do dictador Francisco. Bueno, pechada aí efectivamente a paréntese este proceso, podemos decir, grosso modo, de construcción nacional arredor do que é a procura dun estatuto de autonomía para Galiza, efectivamente en tempo republicano é un proceso que arranca diante do propio 14 de abril de 1931, é dicir, diante da constitución da Segunda República a partir das eleccións municipais. En canto que o nacionalismo galego, á cabeza dese proceso, procura desde un primeiro momento que a República Española vexa efectivamente refrendada institucionalmente e legalmente a realidade diferencial en clave nacional do noso país, co que eso legalmente debera de significar. Pero, máxime nun ano como este, onde a finais do mesmo imos lembrar, reivindicar, etc., conmemorar o 100 aniversario da Asamblea Nacionalista de Lugo, é dicir, aquela que é primeira das que as Irmandades da Fala, nacidas no 16, desenvolverán, compre lembrar como é realmente o inicio
dese proceso de construción nacional en clave xurídico-política administrativa. De tal modo que nesa asamblea, a que tampouco agora lle concederei moitos minutos, é coa que se arranca a reivindicación nese plano xurídico-político administrativo desde esa perspectiva nacional de reivindicación patriótica en relación ao noso país. Naquela asamblea, para alén do referido ás demandas, e hai que sempre lembralo desde unha perspectiva, por exemplo, de xénero, como se reivindica a igualdade de dereitos de mulleres en relación aos homes, tanto no político como no civil, e iso implicaba o dereito ao voto, que ata o 33 non poderán, infelizmente, no marco da Segunda República, exercer as mulleres, tamén implicaba, nese momento, e así se di, no título quinto, se agora non me falla a memoria, a reivindicación do poder autónomo. O poder autónomo, para o caso que nos ocupa, ven a referir, primeiro, a creación dun, sería naquela Asamblea Nacionalista de Lugo do 18, un parladoiro ou Parlamento Galego, é dicir, poder legislativo, vinculado a isto un poder executivo e un poder judicial galego. Isto, efectivamente, é, digamos, político, xurídico, administrativo central dentro do que, efectivamente, aquela primeira Asamblea Nacionalista de Lugo e o que, efectivamente, o manifesto, e vamos dicilo tamén, folla de ruta que as Irmandades da Fala van, efectivamente, a asinar entre o 17 e o 18 de novembro daquel 1918 para guiar o axir ou a dinámica do galeguismo, do nacionalismo galego en todo o primeiro terzo, que se di pronto, do século XX, do pasado século XX. Non é a altura do 36 superada esa folla de ruta. En todas as cosas, non saímos de 1936 con un parlamento ou parladoiro galego, non saímos con un executivo galego, e tan só, por exemplo, nas referencias que veño de facer, sí que certamente no 33 pois se atinxe, non só para o caso galego, sino no conxunto do Estado español, pois esa relativa igualdade, por lo menos no referido ao voto, entre mulleres e homens, verdade? Desde unha perspectiva político, xurídico-institucional, sin embargo, xa digo, por esa outra banda, non se atinxe esas demandas que se expresan desde esa primeira Asamblea Nacionalista de Lugo e o que é o seu manifesto. Que sucede? Que entre 1918 a 1931 o que sí que se consigue, que non é pouco, é crear unha masa social crítica que acompañe as demandas que efectivamente se sintetizan no manifesto de Lugo. E iso que explica, dentro desta macrosíntese que temos que facer aquí, porque aínda nos quedan anos e dentro deste proceso fitos ou feitos que atinxir, pois isto é o que explica aquel traballo sin tregua que entre 1916 e 1931, é dicir, digamos, no albor, na antesala do que vai ser a Segunda República, é o que explica que o nacionalismo galego, primeiro en forma de Irmandades da Fala e despois Partido Galeguista, teña o brío e a forza que tivo entre 1931 e o 36. Isto explica, mellor que a ninguén, Xusto Beramendi, que é o que, de maneira altamente rigurosa, diseccionou primeiro as Irmandades e despois o Partido Galeguista, particularmente ao que me vou agora, no referido que me vou agora a referir, que é o aumento de militancia. Se as Irmandades da Fala chegan, nos lo di Xusto Beramendi, alrededor de 700 filiados e filiadas, militantes estritusensos, persoas que pagan cuota, rematamos a altura de 1936 diante do golpe militar con prácticamente 5.500 persoas afiliadas. Podíamos facer comparativas, non as vou facer agora en relación ao tempo no que vivimos. Isto é o que explica, digo, o traballo entre 1916 e 1931/1936, esa medida de afiliación, pero tamén a introducción electoral daquele nacionalismo, e sempre fundamentando o seu traballo, ese galeguismo, ese nacionalismo galego, ese nacionalismo político, a súa introducción electoral e o seu medio electoral. Simplemente poño sobre a mesa que cando o 28 de xuño de 1931 se desenvolve a sesión de constitución da Segunda República, é dicir, a sesión constituinte, o nacionalismo galego nese momento é capaz de sumar 3 actas de parlamentarios
que a súa vez pasan a ser, máis alá de se están encadrados xa no Partido Galeguista ou non. Lembremos que en xuño do 31 o Partido Galeguista ainda non existe, porque nace en decembro do 31, é dicir, ainda están operativas esas Irmandades da Fala, e os candidatos que se din nacionalistas e que son eleitos o son como activos das Irmandades da Fala, que se presentan, vamos a decir, como candidatos independentes, galeguistas pero independentes, non co paraugas político organizativo que representará despois o Partido Galeguista. Bueno, decía que en contraste, nas últimas eleccións do tempo republicano, é dicir, febreiro do 36, a falta de 3 son 4 as actas que consigue o nacionalismo galego. Xa entraremos en maior detalle que figuras son estas e o que fan dentro deste proceso ao que me estou a referir. En todo caso, as Irmandades da Fala, desde a perspectiva electoral, viñan justamente dunha experiencia que, digamos, abre a representación galeguista no ámbito institucional nese tempo, 1916-1931, que podemos decir, e hai que decirlo, é pobre. É unha experiencia que se salda cunha pobreza importante, para alén do simbólico. O simbólico ás veces, e o cualitativo en consecuencia, é máis importante que o cuantitativo. Entón vamos a quedarnos co cualitativo e o que significa no simbólico. En esta cidade, como sabemos, Luís Poñanovo, o primeiro concelleiro do nacionalismo galego, e a punto estivo Antón Vilar Ponte, grande, digamos, creador, xunto ao seu irmão Ramón Vilar Ponte, das Irmandades, da primeira aquí na Coruña, etc. Estivo a punto, dicía, de conseguir unha segunda acta para o nacionalismo galego. Ben, a cuestión é que esta representación, a de Lois Peñanovo, non é seguida á altura de 1920, naquelas eleccións municipais, de dúcias ou de centos de concelleiros, o sea, digamos concelleiras, nese tempo histórico. Pero si, de alguma maneira, no simbólico, abre o camiño ao que logo vai ser, como me refería, a esas primeiras, primeiro no 31, 3 actas nas Cortes Constituintes para o galeguismo, para o nacionalismo galego, que se suman a aquelas 4 actas que se consiguen efectivamente en febreiro de 1936. E sobre todo nos dá, digamos, a visión de ese medre exponencial tremendo en poucos anos, en apenas 15 anos, en relación ao nacimento das Irmandades de 1916, que no 1931 xa experimenta esa introducción institucional ao galeguismo, e xa non digamos no ano 36. Todo isto, a fin de contas, refire, a súa vez, un caldo de cultivo, dicía anteriormente, que explica moi ben a introducción social que o galeguismo vai a conseguir, e sin o que non podemos explicar, sobre todo sin o traballo das Irmandades da Fala, que justamente no que antesala da proclamación da Segunda República e nos meses seguintes á constitución da mesma, efectivamente, non só o galeguismo político das Irmandades da Fala aínda, maio de 1931, sino outra serie de sensibilidades republicanas non pro-galeguistas, entendendo que isto ten que ver con a necesidade ou a proclama de unha soberanía para Galiza, pero si galeguistas no referido a que Galiza debía de ter algún peso cualitativo dentro da República Federal Española, pola que aposta o nacionalismo galego naquela altura, e o que era a organización que no 29 contribúe a crear aquí na Coruña, que é o galeguismo, me refiro á Organización Republicana Gallega Autónoma, poñen sobre a mesa, decía, como distintos modelos de Estatuto de Autonomía para Galiza que expresan moi ben os distintos sentires que aquel galeguismo podía expresar no referido justamente a tal autonomía galega. Desde o programa máis maximalista, vamos a decir, dese polo moi ben, por outra banda, representado aquí na Coruña, e eu quero poñer aquí sobre a mesa, asesinado despois no 36, no mes de novembro, un Víctor Casas, profundamente soberanista barra netamente independentista, que con enorme ilusión, xunto a Casares Quiroga aquí na Coruña, dá lugar, entre outros e outras, á Organización Republicana Gallega Autónoma, confiando en que era o seu partido, é dicir, aínda no 29, no 30, non se ensoña o que logo acabará sendo o Partido Galeguista, até axentes, por exemplo, do Secretariado Galego en Madrid, que, dicíndose galeguistas, eran ante todo republicanos españois, que sí que acreditaban nunha certa descentralización, diríamos, a día de hoxe. Entón, entre medias, había outra serie de propostas nas que non entraría. En todo caso, a posición maximalista, vamos a decir,
do nacionalismo galego naquela altura, institucionalmente e en ausencia do Partido Galeguista, a ver representar, dicía institucionalmente, o Seminario de Estudos Galegos. O Seminario de Estudos Galegos, en maio do ano 31, presenta o que coñecemos como anteproxecto de Estatuto de Autonomía para Galiza, textualmente. En que se sustenta, digamos, ese inicio do que vai ser, ao final, a aprobación do Estatuto de Autonomía no ano 45, xa no exilio previo, plebiscito en xuño de 1936, do que vai ser ese articulado estatutario? Bueno, pois, por parte dos Seminarios dos Galegos, fundamentalmente, e a diferencia do Secretariado Galego en Madrid, que fundamenta en clave historicista, vamos a decir, as súas proclamas, para o caso do seminario, no que é a realidade económica do país e o que se deixa intuir é o feito colonial, que, por certo, entre paréntesis direi, é unha análise da realidade galega en relación ao cuadro político español moi pouco moderna, é unha tipificación que xa ven dos tempos de Antolín Faraldo. Temos comentado xa aquí, noutrora, na agrupación Alexandre Bóveda, e como Antolín Faraldo fala de que Galiza efectivamente é verdadeira colonia da corte. Bueno, digamos, esa interpretación da relación Galiza-España en clave colonial ven de mediados do século XIX e se retoma no que é o tempo das Irmandades da Fala, relanzándose no que é o tempo inmediatamente previo á creación do Partido Galeguista a partir desta proclama en favor da autonomía de Galiza e o que é ese anteproxecto de Estatuto de Autonomía de maio de 1931. E, central, se poñen datos, cifras sobre a mesa. Non se cualifica meramente esa realidade como colonial, sin aportar ningún tipo de cifra que avale esa realidade. Que nos di, ni máis ni menos que Alexandre Bóveda, con apenas naquela altura 28, 29 anos. Bueno, pois que efectivamente a Galiza naquela altura, así en resumo, achega as arcas do Estado español máis diñeiro que o que o Estado español invirte desde salarios e infraestructuras no noso territorio. E sobre iso e a realidade histórica, sermos noutrora bello reino, etc., etc., se procura, digamos, que ese Estatuto de Autonomía consagre a realidade galega como que, pois, un Estado, dice así, no primeiro título, libre dentro de que? Da República Federal Española. Insisto, estamos en maio de 1931, é dicir, estamos a un mes e medio, cando isto se publica, prácticamente 2 meses, das Cortes Constituintes da República. Que se procura con aquel inicio do que é o Estatuto de Autonomía que se tenta aprobar para Galiza no que é o inicio da Segunda República recollendo toda esa tradición das Irmandades da Fala? Primeiro, tentar que a Galiza sexa recoñecida como un Estado, e isto tamén ven dunha tradición incluso moito anterior ás Irmandades da Fala, lembremos o cantonalismo, a primeira república federal, que acaba sendo, e que apenas durante 12 meses existe, pero que en todo caso no final, xustamente do século XIX, procura, para o caso da Galiza, xa, digamos, dar lugar a un Estado galego. Incluso se chega a debater da mão de Pérez Constante, asentado, asturiano, asentado aquí na Coruña, aquel proxecto para o futuro Estado galego. Podemos ver, digamos, a profundidade histórica de todas estas proclamas e como incluso nin arrancan coas Irmandades e teñen unha tradición previa. Pero en todo caso, en maio do 31, os Seminarios Galegos, por unha banda, procura a conformación dun Estado galego e, segundo, no debate relativo inmediatamente antes a Constitución estricto senso da Segunda República, desde o galeguismo se tenta favorecer que esa república sexa de carácter federal, camiñando cara a unha confederación, e que non sexa unha república centralista. Infelizmente, o resto, digamos, de sensibilidades pro-autonomistas, vamos decirlo así, mas na súa maioría non soberanistas, non secundan as proclamas deses seminarios galegos, deses estudos dun Alexandre Bóveda, dun Luís Tobío, Vicente Risco, Filgueira Valverde e todos aqueles que asinan ese anteproxecto de Estado de Autonomía, e se salda, vamos a decir, primeiro, nas Cortes Constituintes desa Segunda República, os debates vinculados a que formato ia ter esa Segunda República
pois en clave non federal, vamos a decir sí unitaria, facendo unha chiscadela, un guiño ao que é ese autonomismo ao que estamos a facer mención, tratando de abrir unha xanela en clave autonomista para que, primeiro, Cataluña, Galicia e Euskal Herria vexan aprobados uns estatutos, vamos a chamar desde primeira, e uns outros estatutos, vamos a decir, de segunda, en relación ao que no marco destes, digamos, se favorecía e o que non, recoñecendo a Galicia, Euskal Herria e Cataluña xa daquelas, cousa que fai esta Constitución tamén, por certo, do 78, vamos a decir, recoñecendo como nacionalidades históricas e habendo outras realidades e suxeitos que potencialmente poderían dar lugar, e se falaba do caso andaluz, por certo, falábase do caso aragonés, dar lugar, efectivamente, a un regime de autonomía. É cando nace esta idea da autonomía integral, integral, enmarcada dentro dese modelo republicano, por outra banda xa digo, centralista. No anteproxecto de Estatuto de Autonomía de maio de 1931 vense as características, digamos, modernizadoras que acompañan a todo ese nacionalismo, a todo ese galeguismo do primeiro terzo do século XX. Digo, frente a estas críticas de o nacionalismo xa naquela altura e tempo despois, verdadeiramente procurar o illamento das poblacións respectivas en relación a terceiros, mesmo estaren en contra, digamos, da Europa, na que acreditamos moitas e moitos dos povos, non do capital en todo caso, as xentes que asinan ante o proxecto de Estatuto de Autonomía do 36 din que procuran, efectivamente, unha Galiza, cito, próspera e europea antes de realizada a injusta uniformidade nacional que padecemos e para favorecer, en todo caso, un regime onde as galegas e galegos efectivamente vivan mellor que nesa realidade centralista que se estaba debuxando xa a partir da conformación desa república, a partir das Cortes Constituintes de xuño de 1936 e favorecendo unha confederación non no marco, digamos, republicano español, sino confederación no marco ibérico, é dicir, reintegrando na lógica natural a Portugal dentro do convivio e a, digamos, realidade histórica que sempre uniu o noso país, a Galiza, no cultural, no político, etc., e Portugal. Era unha maneira de favorecer a reintegración galaico-portuguesa dentro dun equilibrio de forzas no marco ibérico e a partir de aí, por extensión, europeo. Podíamos entrar en figuras que agora efectivamente toca abordar e que gardan relación con esas actas ás que me referín anteriormente que suma o galeguismo. É o caso de Suárez Picallo, de Vilar Ponte, do Otero Pedrallo ou do propio Castelao, tanto no marco do ano 31 como no marco do 36, digo a nivel estatal, tanto nas Cortes Constituintes como despois nesas eleccións nas que entraremos máis adiante de febreiro do 36. Pero aquí tamén quero lembrar unha figura central na historia local de Coruña e por extensión da Galiza, e que é unha figura central tamén do galeguismo, pero que lecturas por unha banda reduccionistas e por outra lecturas interesadas desde un republicanismo centralista español nos rouban por sistema, digamos, ao que é a historia do galeguismo. Falo de Emilio González López en particular e a importancia que tivo para o galeguismo. O propio Antón Vilar Ponte, que seguiu apostando pola orga cando o resto das xentes galeguistas en clave soberanista, o propio Víctor Casas, etc., digamos, abandonaron a orga. O Antón Vilar Ponte seguía facendo parte da mesma, primeiro, porque sentimentalmente estaba moi vinculado a aquela organización, tiña unha maioridade tamén con Víctor Casas e costaba máis a ruptura sentimental coa propia orga, que entendía era filla, e logo, por outra banda, porque entendía Antón Vilar Ponte que ainda quedaban cargos na orga susceptibles, vamos a decir así, de sucumbir cara ás posicións máis explícitamente soberanistas e que o marchar da orga Antón Vilar Ponte e o resto das xentes máis soberanistas do que viña a ser as Irmandades da Fala significaría unha ruptura que impediría a existencia de vasos comunicantes que puderan facer que da orga puderan efectivamente acabar no Partido Galeguista esas xentes
que de corazón, non só políticamente, sino de corazón, eran netamente soberanistas. A realidade é que Antón Vilar Ponte serviu de pouco como vaso comunicante en toda esa trayectoria, todo hai que decirlo, e efectivamente no final da Segunda República acabaría integrándose, como sabemos, e sendo finalmente deputado, e que falecera un pouco, a altura de febrero de 36, polo propio Partido Galeguista. En todo caso, son figuras como Emilio González López que efectivamente hai aquí que recuperar e traer, digamos, a colación de todo este proceso de construcción nacional que estamos a referir. Efectivamente, non valendo así decididamente para o sector máis soberanista do que anteriormente eran as Irmandades da Fala e integrantes da Orga, a propia Organización Republicana Gallega Autónoma, para o que era a folla de ruta soberanista que estes marcaran xa na Asamblea do ano 18 das Irmandades da Fala, e cando se decide crear no que acabará sendo a sétima Asamblea Nacionalista Galega ou sétima Asamblea das Irmandades da Fala, en decembro de 1931, digo, crear o que acaba sendo o Partido Galeguista, capitaneado e non por un casual, fundamentalmente por Bóveda, e xunto a Bóveda por un Castelao, por un Suárez Picallo, por un Víctor Casas, ao pouco por un Ángel Casado, María Miramontes, etc. etc. A este respecto, cito aquí unha carta inédita, un documento inédito, asignado puño e letra de Alexandre Bóveda e que está no arquivo, nos fondos da Fundación Alexandre Bóveda, que depositamos no Museo do Pobo Galego, que describe moi ben a antesala da creación do Partido Galeguista, sobre todo en relación ao que efectivamente era a Orga e a inutilidade da propia Orga nesa clave soberanista que vimos de expresar. A carta asigna Pedro Basanta, daquelas presidente do Partido Galeguista de Pontevedra, de ámbito provincial, é dicir, aínda non creados o Partido Galeguista a escala nacional, e Alexandre Bóveda. Asinan estes dous cadros do galeguismo naquela altura un documento que di: este comité, falamos do comité executivo daquel Partido Galeguista, considera unha obriga declarar con toda lealdade que, como no proxecto apenas foron recollidas algunhas das nosas arelas, se refire, digamos, ao texto de consenso pro-estatutario que tería que refrendarse máis adiante no que sería a Asamblea de Concellos de Galiza por Estatuto, no que entraremos agora, o Partido Galeguista de Pontevedra non renuncia a seguir loitando, con máis polos aínda, polo triunfo de todas as que integran o seu programa, todas as proclamas, etc., nin pode comprometer a súa inteira liberdade de fiscalizar a xestión dos que no seu día sesen chamados polo pobo a rexir os destinos dunha Galiza libre. Bueno, efectivamente, esta declaración hai que entendera como antesala da creación dunha nova nave, vamos a decir, para o galeguismo, dunha nova organización para o galeguismo, para, digamos, soberanista, dunha nova organización política, coa que tentar levar a un porto todas as proclamas que estaban recollidas no anteproxecto do Estatuto de Autonomía de maio de 1931 e inmediatamente na antesala do que vai ser a Asamblea de Concellos de Galiza por Estatuto de decembro de 1932. A tal fin, en decembro, é dicir, casi un ano antes desa Asamblea de Concellos, e cando esa Asamblea de Concellos ainda non tiña data, se crea primeiro o Partido Galeguista na liña que expresamos. Segundo, desde o Partido Galeguista se procura que esa Asamblea de Concellos, por outra banda, nada novidoso, eso estaba recollido na Constitución Republicana aprobada no 31, para que calquer territorio que efectivamente quixera exercer a súa, entre aspas, autonomía, puidera efectivamente efectivizar. O primeiro paso era arrogar unha Asamblea de Concellos onde a maioría destes, das cámaras municipais, se manifestaran en favor da autonomía para Galiza, aprobando un estatuto de autonomía, un articulado estatutario. Segundo, que a poboación galega refrendara ese estatuto aprobado nesa Asamblea de Concellos. E terceiro, eu sempre digo, o paso trampa, nas Cortes españolas se aprobara, se tivera ben, aprobar o estatuto, é dicir, que se a Asamblea de Concellos aprobaba o estatuto, como foi o caso, si había un plebiscito en relación a ese estatuto, como foi o caso, cunha ampla maioría, separada de 3/4 partes da Constitución española, si eso se daba, e logo o terceiro caso viña a ser que se debatera e se sometera a aprobación ou non diante, digamos, das Cortes
do Estado, é dicir, do Congreso dos Deputados, ese articulado, e aí saía a contra, digamos, a votación, se quedaba o territorio de fora, neste caso Galiza, sin estatuto de autonomía. Por iso digo, o terceiro paso e trampa, non? Isto aconteceu, vermos que, digamos, non estamos tan longe daquela realidade, non digo no social, digo no que é o debate político, pois, por exemplo, co Estatuto de Cataluña, ou, así, desde o españolismo cualificado, Plan Ibarretxe. Lembremos o que sucedeu con ambos estatutos, ou con eses dous textos articulados de carácter estatutal. Bueno, a cuestión é que, efectivamente, entre o 17 e 19 de decembro de 1932 se somete ao debate das cámaras municipais do noso país o articulado estatutario que cada unha desas distintas sensibilidades, incluído o da seminados galegos que referín con anterioridade, pois tiñan elaborado, a partir do que sería un chamado do alcalde de Santiago, Raimundo López Pol, en concurso co tío avó do até hai escasas semanas presidente do goberno español, do Estado español, señor Rajoy. Me refiro a Rajoy de Luc, tío avó de que non hai nada presidente de España, do Estado español. Entre estes dous, Rajoy por unha banda, Leluc, e Raimundo López Pol, este primeiro secretario, este segundo alcalde de Santiago de Compostela, asignan un chamado 19 de abril de 1932 convocando a sus concellos para o debate en relación á cuestión autonómica. E resumindo, entre o 17 e 19 na Facultade de Medicina do que naquela era a Universidade Galega, a única que existía en Santiago de Compostela, observamos como 3/4 partes das cámaras municipais votan a favor dun texto particular, cada autonomista. Ese articulado pro estatuto non proclama o Estado galego federado no marco dunha república que non era tampouco federal, pero sí fala do poder autónomo galego, da creación dun parlamento, dun poder non só legislativo e executivo, sino tamén judicial, dunha banca galega. Estas proclamas que a día de hoxe non resultan moi modernas, fala dunha fiscalidade galega, fala de como esa fiscalidade ten que estar ao servizo. E entón, o modelo pro estatuto do que estamos a falar é claramente progresista, unha fiscalidade, decía, en favor das clases populares, onde máis pagara quen máis tiña, etcétera, etcétera, etcétera. Se fala dunha educación onde a cooficialidade galego-español imperaría non só no tecido escolar, sino na propia administración autonómica, etcétera, etcétera, etcétera. Iso se aproba entre o 17 e o 19 de decembro de 1932. E isto é o que se refrenda en 1936, no 28 de xuño, naquel plebiscito que hoxe aquí lembramos, para além de lembrar o inicio do golpe militar que o 18 de xullo do 36 efectivamente principiaría xa incluso o 17 de xullo a partir das colonias que en África tiña o Estado español. Entre 1932, a Asamblea de Concellos, e 1936, que sucede? Que acontece? Bueno, a primeira cuestión que hai que ter moi clara é a seguinte: o plebiscito do Estatuto de Autonomía nunca se deseñou en orixe para ser desenvolvido no 1936. O plebiscito ia desenvolverse en novembro de 1933, é dicir, apenas un ano despois, caldeado como estaba en favor do Estatuto do Ambiente, a nivel social, non só político, é dicir, 12 meses despois da victoria autonomista no marco daquela Asamblea de Concellos. Que sucede? As eleccións de novembro de 1933, dando lugar como resultante a unha victoria, vamos a decir, aplastante da Confederación Española de Derechas Autónomas, e diante, de aí en grande medida esa victoria, dunha división terrorífica da esquerda republicana naquela altura, dá lugar a que gubernamentalmente se conxele o proceso en favor do Estatuto de Autonomía de Galiza e tamén do Estatuto de Autonomía de Euskal Herria, que aínda estaba pendente tamén de ser plebiscitado. Para o caso catalán, que sucede? Que
que aprobándose no 32, completando as 3 fases referidas anteriormente para haber aprobado en territorio o seu Estatuto de Autonomía, aquel famoso Estatuto de Montserrat, se conxela, se deixa hibernando a autonomía de Cataluña, que xa estaba a funcionar efectivamente en novembro del 33, desde aquela aprobación, dicía, do Estatuto de Autonomía Catalá de 1932, de Montserrat. De tal modo que, desde novembro do 33 a febreiro do 36, toda a campaña pro-autonomista no curso lóxico dos feitos que tiña que terse desenvolvido con normalidade, se ve interceptada gubernamentalmente e perseguida. Quero aquí facer mención a como, agora non me falla a memoria, no ano 34, Ramos Suárez Picallo e Álvaro de las Casas, que escribera aí agora 15 anos unha biografía completa onde fala desta cuestión, efectivamente son detidos polas súas proclamas pro-soberanistas. No caso de Álvaro de las Casas, con menos fundamento que no caso de Suárez Picallo, me refiro ás proclamas soberanistas, con menos sinceridade. Podríamos entrar ao longo e tendido na figura, non o faremos, xa se ríe María Xosé, porque sabe que corremos o risco de gente que non vou entrar no que é a figura de Álvaro das Casas, pero con independencia de que foran máis ou menos sinceras proclamas soberanistas de Álvaro das Casas, en relación a Suárez Picallo, a realidade é que un e outro son detidos durante varias semanas, presos, na cárcere municipal de Santiago de Compostela. Son numerosos actos do Partido Galeguista suprimidos gubernamentalmente en favor da autonomía e, por exemplo, e hai que destacalo, Alexandre Bóveda e Daniel Rodríguez Castelao serán deportados, serán desterrados, é o termo que se emprega naquela altura, sobre todo por parte do Partido Galeguista, sufrindo, vamos a decir, un exilio interior no marco ibérico, concretamente a Cádiz e a Badajoz, Alexandre Bóveda e Castelao respectivamente, acreditando aquilo que dicíamos anteriormente, que son os maiores cadros, os grandes cadros, Bóveda e Castelao do Partido Galeguista e da campaña pro-autonomista barra soberanista da Galiza daquel tempo republicano, condensando a mellor tradición da que viñan, sobre todo o propio Daniel Castelao, das Irmandades da Fala. Podíamos sumar outra serie de agravios que sufre o galeguismo naquela altura, sobre todo e centralmente para impedir que esa dinámica pro-autonomista barra soberanista seguira a crear máis masa social e crítica favorável a mesma. Como sucede casi sempre, a maior represión, máis introducción, neste caso política, no marco social, de todo aquilo que desde o goberno se tenta efectivamente prexudicar e reprimir. De tal maneira que eso explica que efectivamente, como decíamos, desde o 35, sobre todo no 36, o Partido Galeguista, insisto, eso ten estudado magníficamente ben, xusto veramente, o Partido Galeguista teña, experimente un medre exponencial extraordinario, donde hai incluso, e ese, o temos comentado aquí en outras ocasións, é un movimento social que protagoniza, aínda non é o movimento operario, sí, o agrarismo, é un movimento central da Galiza contemporánea, xa do 19, pero tamén dese primeiro terzo do 20, e dicía que ese agrarismo dá lugar a que no 35, sobre todo no 36, entre as sociedades agraristas de pleno, en pleno, en as asambleas máis cercanas do Partido Galeguista. Desde o primeiro ata o último, desde a primeira ata a última integrante desas sociedades agrarias. Podemos falar longo e tendido de todo iso e como, de feito, nese agrarismo está o sustrato do que serían fundamentalmente boa parte das Irmandades da Fala que efectivamente medrarían polo longo e ancho do noso territorio, e non só. Ou figuras como Luis Freire, de aquí da Coruña, tan central para o agrarismo de finais do 19 e inicios do 20, sería central no marco, ademais, da masonería, digamos, máis activa e máis militantemente galeguista, central na conformación desa rede de Irmandades da Fala. Bueno, a cuestión é, recompilando todo isto, que efectivamente en febreiro do 36, en base a todo isto que referimos, non é casual que o nacionalismo galego consiga casi 450.000 votos, 450.000 votos e 4 actas que se di pronto nas cortes, nas eleccións ás cortes do Estado español,
integrado aquel partido galeguista na Frente Popular, pero sendo eleitos os seus candidatos en listas abertas, quedando ao pouco un Alexandre Bóveda na circunscripción de Ourense a punto, dicía, de conseguir actas, serían 5, non 4, en consecuencia, sumo aí naturalmente a todos os ríos que non se presenta como candidato do Partido Galeguista no marco da Frente Popular, sino como candidato agrarista, enviado e representante das sociedades agrarias exiliadas, emigradas. Quando digo exiliadas aí, me refiro ao exilio económico do que nunca se fala. A xente non emigra porque quere marchar, como decía Ramón Piñeiro, a efectivamente sentir, dicía, me parece que eran realidades novas, no Congreso de Migración do ano 56, o día, non o digo. Non, realmente a xente emigra buscando unha vida mellor, no material, fundamentalmente. E nesa orde de cousas estamos falando dun exilio económico. Bueno, pois aquelas comunidades que xa confiaran en Antón Alonso Ríos no ano 1931 diante das Cortes Constituintes para que él a representara, fan o mesmo no ano 36 presentándose en representación das mesmas aquelas eleccións no marco, certamente, desa grande candidatura Frente Populista. A cambio de que fai isto Alonso Ríos e o resto de integrantes do Partido Galeguista, de que aquilo que deixara hibernando, que interceptara gubernamentalmente a xente da CEDA, o goberno español, o proceso en favor do estatuto, se desconxelara, deixara ese estadio de hibernación e puidera marcarse xa saídos desas eleccións de febrero 36 de inmediato, se era posible, a semana seguinte, unha vez constituído o novo goberno, data en firme. Pois non, había que perder tempo, lóxicamente, visto, data en firme do que teria que ser o plebiscito que se teria que ter desenvolvido en novembro de 1933. E así é que de maneira inmediata se marca o 28 de xulio de 1936 como data para efectivamente ver plebiscitado o estatuto. De tal modo que entre febreiro e xuño de 1936, 28 de xuño de 36, data do plebiscito, o galeguismo, todos os cadros que antes eran das Irmandades, que logo se reconvirten en cadros do Partido Galeguista, e mesmo algúns que aínda estaban na orga, efectivamente lanzan unha campaña extraordinaria polo país adiante en favor do Estatuto de Autonomía. Efectivamente a este se lle suma algúns cadros, e eu aquí quero lembrar particularmente a Benigno Álvarez, coñecido como o Benigno de Maceda, veterinario, cadro destacadísimo do Partido Comunista en particular, ou Edmundo Lorenzo do Partido Socialista, que efectivamente se suman á campaña en favor do Estatuto de Autonomía. Mas a forza motriz, para além destos cadros moi contados do Partido Comunista de España, ou do Partido Socialista Obrero Español, ou de Izquierda Republicana, que hai que aquí tamén lembrar, que derivaba justamente da orga, imputo, digamos, as xentes, digamos, da orga no marco de Izquierda Republicana como é natural, a forza motriz, para além disto, son as xentes do Partido Galeguista e o propio Partido Galeguista. Aquí compre tamén facer unha mención á parte, pero destacada, ao que son as mocidades do Partido Galeguista, que nacen en 1932 e dan lugar, como mocidades galeguistas, a unha federación, Federación de Mocidades Galeguistas, a partir do 34, tomando sobre todo un pulo extraordinario no 35 e inicios do 36 en favor justamente do que o Estatuto de Autonomía de Galicia. O que sucede o 28 de xuño do 36, eu xa o teño dito cantidad de veces, e o teño deixado por escrito en diversos libros, incluso aquel sobre a Asamblea de Concellos, a Asamblea de Concellos de Galicia por Estatuto, o que acontece naquel plebiscito ven sendo un calco do que acontecera no propio encontro da Asamblea de Concellos de Galicia por Estatuto de 1930. Cando 3/4 partes das cámaras municipais dos concellos galegos din un sí absoluto en favor do Estatuto, se un botacontas das persoas que había por trás dos gobernos legítimos desos concellos, basicamente veñan a ser as mesmas persoas que votan fervorosa e afirmativamente en relación ao Estatuto de Autonomía no plebiscito do Estatuto de 1936. A cifra exacta que podemos dar en relación á Asamblea de Concellos, digo para darnos conta cal era a Galiza daquel tempo, previo ao golpe militar,
cal era Galiza en consecuencia, que levaron por diante en boa medida os golpistas, con toda a intención e milimétricamente a partir dunha campaña ben deseñada e orquestrada, os golpistas do 36, e en consecuencia onde estaba nese concerto das nacións en Estado no marco da República Española o noso país, Galiza. 227 cámaras municipais de 317 naquela altura se dan cita na Asamblea de Concellos, e na Asamblea de Concellos como tal 209 de Inchi ata casi 276 se suman esas 209 que Inchi na Asamblea de Concellos nas 2 semanas seguintes, despois da Asamblea, concretamente do 19 de novembro do ano 32, esas 2 semanas seguintes que se habilitan desde a propia Asamblea de Concellos para que as que non poideran mandar representación ás Asamblea, perdón, os concellos, as cámaras municipais que non poideran ter mandado representación, poideran por telegrama, e ese documentos, todos os telegramas sabidos e por haber, están no Instituto Padre Sarmiento, que recolle, e non vou entrar en detalles no porqué, todos os fondos históricos do que era o Seminario de Estudos Galegos, e que dan fe da fortaleza que tiña esta dinámica pro-galeguista, pro-autonomista, naquela Galiza, na Galiza justamente republicana. Si facemos o cálculo de habitantes que efectivamente están detrás dos gobernos municipais, dos gobernos, non dos concellos, obviamente, porque nos concellos, como nestes concellos, había outras forzas e que non participaron, digamos, da Asamblea de Concellos, entre outras cosas porque non eran o goberno, digamos, non ostentaban o goberno na súa Cámara Municipal. Si vamos ao número de persoas que estaban detrás dos gobernos municipais, basicamente é o mesmo personal que vota a favor do Estatuto de Autonomía en 1936, diante justamente do Estatuto, do plebiscito de Estatuto de Autonomía daquel 28 de xullo. Exactamente, para non tirar de memoria, direi que estamos falando de casi 1 millón de persoas, que vota a favor do Estatuto de Autonomía o 28 de xunio de 1952, exactamente 993.351 persoas, frente 6.161 que votan en contra e 1.451 que votan en branco, podendo votar a favor ou en contra. O resto da sociedade se mantén a marcha nunha Galiza, e aí hai que entender esa marcha de 2 semanas que se habilitaron na Asamblea de Concellos, de 2 semanas, dicía, de Concellos de 1932, onde era moi difícil ir aos colexios electorais a exercer o voto, isto que lembralo, onde era, imagínense, moi complexo mandar mesmo unha delegación, imaginémonos do interior de Lugo, do interior mesmo de Pontevedra, ou da costa, ou do interior de Ourense, a chegarse do 17 ao 19, 2 días, a Asamblea de Concellos de Galiza pro Estatuto desenvolvida no ano 32 na Facultade de Medicina. Ainda así, vexamos que 227 cámaras municipais mandan representación. Destas 209 votan no momento que sí, e das restantes, máis do 50% prácticamente se suman vía telegrama. É dicir, a cuestión pro-autonomista en clave galeguista e en boa parte dos casos claramente soberanista en distintas, digamos, intensidades. Primeiro, estaba no día a día que estos concellos se sumaran á Asamblea de Concellos derivaba, igual que despois acontece no plebiscito de 1936, de debates tanto na rúa como nos organismos, neste caso municipais, e en consecuencia, imaginémonos, non trouxen aquí agora a colación máis que alguna referencia que quero aquí lembrar, na prensa, todas as capas, todas as planas, naquel tempo, desde a Asamblea de Concellos até o que sería o plebiscito 36, con esa paréntese de novembro do 33 a febrero do 36, van reflectir todo ese debate que hai en relación á autonomía e no marco, naturalmente, republicano. Vou facer tamén unha observación a este respecto. Os monárquicos e as monárquicas, naquela altura apenas, quitados os seus medios de comunicación, vamos a decir, absolutamente oficiais, caso da ABC, non teñen apenas presenza nos debates nas rúas, e moito menos no referido á cuestión autonómica. Digo isto
porque alguén podería naturalmente preguntarse, bueno, e dentro do que é o debate pro-autonomista, onde están as forzas non só conservadoras, sino pro-monárquicas, absolutamente a marxe, facendo que? Pois naturalmente conspirando. Naturalmente conspirando. Si non podemos comprender o que sucede en xullo de 1936 e a cobertura civil, non só religiosa, sino civil, para alén de militar, que vai ter o golpe militar de 1936, coa antesala previa que efectivamente, por fortuna, foi fallida. En relación a toda a campaña pro-autonomista, quero aquí traer unhas declaracións que nunha conversa me trasladaba Isaac Díaz Pardo, para ver, por unha banda, o entusiasmo de todos aqueles e todas aquelas que participaron na campaña pro estatuto e o significado que esta tiña, e por outra banda, a falta de medios, de infraestructura, etc., de apoios en grande medida económicos que tiña toda aquela campaña, e nese sentido o mérito aínda duplo que podía ter a mesma. Decía Isaac, xa digo, nunha entrevista que lle realicei no seu día na Galería Sargadelos de Santiago, ilustrando o que é esa campaña que conduce o 28 de junio do 36. Andivemos cunha camionetiña do Servizo de Limpeza do Concello de Santiago. Andivemos por Muros e Noia, polo Val da María. Eu era o único galeguista. A maioría eran 14 rapaces, me comentou despois Isaac, das Xuventudes Socialistas Unificadas. Perdón, as declaracións non son de Isaac, estas son nesa mesma conversa de Avelino Pousa. Porque aquí me fallo, eu me pregunto, non? Cando me di que a maioría, 4 rapaces que ian con ele, decir, eran 5, eran das Xuventudes Socialistas Unificadas, e me di Avelino, que tiña ao lado a Isaac, incluído Isaac, que está aquí ao carón, andivemos por toda Compostela, pola rúa Rosalía de Castro, a Porta Paxeira, o Obradoiro, colando tiriñas. Tiriñas eran pequenos cartaces que puñan vota o estatuto, e facendo, e ría, lembro como se fora hoxe, isto é unha grabación do ano 99, alguna que outra pintada. Unha das pintadas, efectivamente, era en pleno Obradoiro, unha estrela inmensa onde efectivamente dicía vota o votai, me parece que puña o Estatuto de Autonomía, é ser bon galego, inmensa, pintada, eran pintadas, digamos, no chan, neste caso non eran porque igual baixaba alguén da propia casa na fachada das vivendas, eran neste caso nas rúas, como se fai ás veces a día de hoxe nas voltas ciclistas e estas cousas. En todo caso, o resultado daquela campaña extraordinaria son estes casi 1 millón de votos en favor do Estatuto, con apenas 6.161 votos en contra e 1.451 persoas que votarían en branco. De tal modo que a segunda fase que marcaba a Constitución Española para un territorio ver aprobado o seu Estatuto de Autonomía estaría superado, en canto que máis de 3/4 partes das e dos votantes votaron afirmativamente en relación a ese texto articulado que se aproba e que nace na Asamblea de Concellos de Estatuto de Autonomía tal e como o coñecemos. A partir de aí, o que tocaba era que tivera estado parlamentario o Estatuto, o articulado estatutario. Eso implicaba que unha delegación da que se denominaba Comité Central da Autonomía se personara diante do presidente das Cortes e efectivamente presentara o documento. Abreviando, o 15 de xullo sucede que efectivamente unha delegación encabezada por Ángel Casal, nese momento alcalde de Compostela, con María Miramontes central dentro do mundo editorial e do activismo galeguista, da prensa escrita, etc., a que existía naquela altura centralmente. Démonos conta que a radio como tal na Galiza nace moi vinculada, por certo, direi como anécdota, pero eu vou lembralo, nun tempo no que non existía o WhatsApp, non existía a televisión, non existía a telefonía móvil. A radio na Galiza nace vinculada íntimamente ao proceso en favor do Estatuto de Autonomía.
a primeira conexión de Alén-Mar, aquel mar con Alén-Mar, de maneira radiofónica, que se vai, efectivamente, coñecer na historia do noso país e do mundo radiofónico galego, é justamente a retransmisión que se de pronto, para vermos o interese que teñan elas e eles, da Asamblea de Concellos de Galiza pro Estatuto, coas xentes que na emigración / exilio económico estaban no centro galego, de Bos Aires, en Argentina, pendentes do que sucedía nesta asamblea. Non se radio a Cuba e demais, xa foi tecnolóxicamente un grande adianto, como poden imaginar, que se radiara aquela asamblea de concellos no ano 32. Hai unha tese de doutoramento moi interesante, que tive a honra de ser chamado para estar no tribunal da mesma, que se presentou en Santiago na USC hai 3 anos, que atopou, digamos, que reflecte ben, digamos, este proceso, porque o seu autor efectivamente atopou a documentación que acreditaba o que os medios de comunicación, os xornais de altura, el Compostelano, por exemplo, xa nos decían naquel tempo, de como se fora radiada aquelas dúas sesións do 17 e 19 para a xente de Alén-Mar, as galegas e galegos de Alén-Mar, esas dúas xornadas, decía, da Asamblea de Concellos de Galiza pro Estatuto. Bueno, volvendo a onde estábamos, 15 de xullo de 1936, aquela delegación encabezada por Ángel Casal efectivamente fai entrega ao presidente das Cortes do que aquel articulado estatutario. Para que? Para que efectivamente fora xendada na seguinte sesión parlamentar debate da cuestión autonómica galega. Para ello isto sucedía para o caso vasco, no caso de Nogande, máis ou menos estaba na mesma liña. E que sucede? Que 3 días despois, efectivamente, 2 días despois xa, o 17, comeza a haber información que o 18 de xullo, 3 días despois, se confirma dun golpe militar encabezado centralmente por o general Francisco Franco Bamonde, que efectivamente acaba sendo confirmado como tal golpe en Madrid e noutras prazas ao pouco. Desa delegación hai unha parte que queda a la Madrid, tentando que efectivamente sí ou sí houbera debate parlamentar onde efectivamente a cuestión autonómica galega puidera, tomando o estado parlamentar, ser debatida e a ser posible, máximo nese contexto, verse aprobado o Estatuto como tal. Unha outra parte que efectivamente decide, polas súas responsabilidades, sobre todo político-institucionais e sociais, verse para Galiza. No primeiro caso, destacadamente, temos a Castelao. No segundo caso, temos destacadamente a Ángel Casal. Ángel Casal, como decía, a sazón, alcalde de Compostela, que procura tan pronto regresa aquí a nosa terra, efectivamente, organizar a resistencia en conexión directa co gobernador civil, como farán desde outros concellos, a resistencia ao golpe militar, resistencia democrática, republicana, coa legitimidade das urnas que efectivamente tiña o goberno republicano. En todo caso, sin entrar agora en detalles no que significa o golpe militar, particularmente para o proceso en favor do Estatuto de Autonomía, sí que vamos a resumidamente indicar que efectivamente, primeiro, a Plana Maior de Nacionalismo Galego é liquidada físicamente polos golpistas nos primeiros meses do propio, entre aspas, alzamiento nacional. Víctor Casal referíamos en novembro, o caso de Ángel Casal en agosto, 2 días despois que Alexandre Bóveda no 17 de agosto, Ángel Casal no 19 de agosto, e suma e sigue. Aqueles que lograron fuxir da represión física, ben en forma de asasinato, ben en forma de tortura e cárcere, efectivamente, violacións, etc., desa equipa, dese grupo que fora justamente a Madrid para que o Estatuto de Autonomía tomara estado, digamos, parlamentar, encabezados por Castelao, van procurar desde un primeiro momento ali tamén organizar unha resistencia democrática onde, digamos, os efectivos do nacionalismo galego non acabaran, vamos a decir, esparexidos. É dicir, o Partido Galeguista sigue existindo despois do 18 de xullo de 36. O Partido
galeguista sigue existindo no 37, no 38, no 39 e non só. E agora entraremos xa moi brevemente en materia respecto desa outra etapa que é o exilio e que sucede xa como recta final co Estatuto de Autonomía nese momento. O que sucede é que cumpría priorizar por unha banda o reagrupamento de cadros, sin moita noticia do que estaba acontecendo aquí na Galiza, como se pode comprender, tomada, non vamos a entrar agora en detalles, polos golpistas, e efectivamente os seus principais cargos que estaban na terra asasinados, no mellor dos casos encarcelados e en paralelo torturados, torturadas, violados, violadas de distintas formas e maneiras. Benigno Álvarez, que citei anteriormente, podemos imputalo como cadro, decíamos, do Partido Comunista de España, pero tamén como galeguista dos principais en favor do Estatuto de Autonomía, e que, como sabemos, morre de tuberculose cando está ao pé da casa da súa nai aquí a visitar, e tiroteado en pleno monte cando xa agonizaba, atado dun vehículo e transportado desde Maceda a Ourense, arrastrado o seu corpo. Xa poden imaginar como chega o seu corpo a Ourense. Por certo, o seu corpo é entregado á señora marquesa, que puxera prezo, cantidade elevada, a súa cabeza, e o que chegou basicamente foi a súa cabeza atada a un parachoques de 3 falanxistas que efectivamente o entregan a Ourense e cobran a recompensa. Bueno, todos esos cadros representan, no caso de Alexandre Bóveda, asesinado na Caeira, ou Víctor Casas, igualmente asesinado na Caeira, ou Ángel Casal, efectivamente asesinado camiño de Palas de Rei. Pois efectivamente o desenlace e o que supuxo, digamos, o golpe militar para aquelas xentes. Podríamos decir claramente que a partir de aí o proceso en favor do Estatuto de Autonomía en territorio galego non existe, xa, digamos, existiu para ben na Asamblea de Concellos e no que foi efectivamente o plebiscito, e agora estaba, digamos, en Madrid nunha situación bélica pendente de ser debatido, tomando estado parlamentar que non chega a, digamos, ter tal estado aquel articulado. O nacionalismo dá lugar a medios de comunicación como Nova Galiza. En Nova Galiza temos estampas do que son os poucos datos que se coñecen do que está sucedendo aquí no país. En todo caso, a cuestión pro-autonomista está moi presente a través, como digo, das páxinas de Nova Galiza, que nace no ano 38, se non me equivoco, 37, acabado 38. En paralelo da mão do Partido Comunista se crea de algún modo como contrapeso para que o galeguismo en territorio aínda fiel á República non quede con esta referencia galega pro-democrática, resistente para o fascismo. Dicía, o PC crea Nueva Galicia, non por un casual, e inmediatamente despois, digo, con ese nome de crearse Nova Galiza, e inteligentemente vemos como Castelao tamén colabora, e non son poucas, por certo, incluso as aportacións dun cadro do nacionalismo que acabo de referir, Alexandre Bóveda, aínda que asesinado. Falo de discursos da prensa do tempo republicano, que efectivamente Bóveda, a favor da autonomía, pois espallaba por medios de comunicación diversos, e que nesa orde de cosas son reproducidos para lembrar a figura do propio Bóveda e dar lugar, e aí está, digamos, a antesala, isto tampouco me canso de decirlo, do que logo será no tempo de exilio e ata os nosos días o Día dos Mártires Galegos, que nos coñecemos desde o 77 para aquí como Día da Galiza Mártir. Día dos Mártires Galegos, que xa estrito senso a partir do 41, é dicir, xa tomado todo o territorio peninsular, a excepción de Portugal, por parte dos golpistas instaurando unha dictadura, capitaneada por Francisco Franco, pois se dá lugar a unha etapa desde o ano 39, desde a primavera en diante, que coñecemos como exilio. Bueno, pois antes do tempo de exilio nace a idea da Galiza Mártir. Aí están, efectivamente, as estampas de Castelao, Galiza Mártir, estrito senso, ao que lle debemos, digamos, esa etiqueta, e o que é Atilán Galiza suma e sigue. Sobre iso se vai, efectivamente, dar lugar, xa no tempo de exilio, do 39 en diante, pois a toda esa idea que se celebrará por vez primeira do 41 en diante, Día dos Mártires Galegos. Insisto, logo, xa na terra, desde o ano 77, Día da Galiza Mártir. E ali se vai recrear, digamos, ou tentar recrear o Partido Galeguista. Con que nome? Irmandade Galega. E xa vamos rematando.
A Irmandade Galega non deixa de ser, por unha banda, a recreación das Irmandades da Fala, ese espírito de fraternidade alrededor do que nacen en clave galeguista as Irmandades da Fala, e desde a perspectiva organizativa unha chiscadela ao que foi o propio Partido Galeguista. E nunca me canso de decir tamén, a partir do golpe militar reaccionario, e a menos como dicían en Argentina xentes, as poucas xa que quedaban a finais dos 90, inicios do actual século, da Sociedade Nacionalista Pondal, será un feito histórico que anteriormente non existira. E é que todo o galeguismo vivo, existente, alén mar, se agrupa nunha plataforma, que será a Irmandade Galega. Lembremos que até o golpe militar, a xente da Sociedade Nacionalista Pondal, que eran arredistas, é dicir, netamente independentistas, día así día tamén, estaban a criticar a xentes do Partido Galeguistas por mornos, autonomistas, cando non era a autonomía o que se precisaba, sen un Estado europeo a marxe da República Federal Española, que federal non foi, etc. A convulsión do que foi, o que significou, a modo de convulsión, o golpe militar para todas as xentes do galeguismo, neste caso alemán, significou a unidade desde decembro do 41 que se crea a Irmandade Galega ata que a Irmandade Galega existe década dos 70 do pasado século, dando lugar a unha unidade que, xa digo, anteriormente non existía. E se recrea a partir da Irmandade Galega a campaña en favor do Estatuto, a partir de que as Cortes republicanas no exilio van reunirse desde as primeiras de Montserrat no 1938 ata as seguintes que se van efectivamente convocando, a seguinte será do ano 45. E digamos, influindo desde este galeguismo, tendo como primeira plataforma a Irmandade Galega, no goberno republicano no exilio. Primeiro desde a Irmandade Galega, decía, e a partir de decembro do 41 e daí en diante, e a partir do 44, outono do 44, desde esa sorte de goberno galego no exilio, que será o Consello de Galiza, presidido por Daniel Rodríguez Castelao e secretariado, o secretario xeral, por Antón Alonso Ríos. Naquelas primeiras, sin asistencia da Irmandade Galega e do Consello de Galiza, cortes republicanas no exilio, a partir do que foi o golpe militar do 36, as do 38, se procura que efectivamente o Estatuto de Autonomía tome estado parlamentar, e toma estado parlamentar, mas tentándose ver este articulado estatutario aprobado, fundamentalmente o Partido Socialista Obrero Español se posiciona non tanto en contra do Estatuto, sino de que fose prioritario ver aprobado, neste caso para Galicia, un Estatuto de Autonomía, de tal modo que, efectivamente, se indica de maneira textual: pensamos que el problema principal a que debemos entregar todo nuestro fervor y empeño es ayudar al gobierno de la República a ganar la guerra. Co cal, e por cuestións obvias, que non daba lugar a estar días de debate por aquí e por allá, a parte dunha maioría parlamentar que tiña o propio PSOE naquela altura, no ano 38, xa digo, sin Irmandade Galega, sin Consello de Galiza, sin exilio estricto senso galeguista articulado, e coa maior parte dos cadros, quitados os 4 parlamentarios os que me referí anteriormente, é dicir, sin apenas forzo galeguismo naquela altura, se deixa hibernando, máis tomada xa, e isto era importante, estado parlamentar, máis quedar hibernando o Estatuto de Autonomía para un futuro debate en firme, monográficamente, sobre o mesmo nunhas próximas cortes republicanas, que se agardaba foran desenvolvidas en territorio peninsular unha vez vencido o que fora o golpe militar e o fascismo en territorio peninsular. Isto non acontece e entón xa temos que mirar cara a 1945 e as Cortes Republicanas que en novembro daquel ano se convocarán en México. O galeguismo, dicíamos, en novembro de 40 constitúe a Irmandade Galega, recén asentado no verán daquel ano, 1940, Castelao e Virxinia Pereira en Buenos Aires, a partir cidade, a partir da que desenvolver dinámica de reagrupamento, como decíamos, dos cadros do nacionalismo galego e relanzar o proceso en favor do Estatuto de Autonomía, e xa en 1944 téndose constituído a partir deses 4 deputados
nacionalistas o Consello de Galiza e sumando, e isto garda relación directa tamén coa cidade da Coruña, a outros parlamentarios que viñan justamente de Izquierda Republicana e mesmo do PSOE ao propio Consello de Galiza ou sorte de goberno galego no exilio, a partir do cal presionar a un ano vista, en que non quedaba claro se era un ano vista, medio ano vista ou 2 anos vista, ao que acabarían sendo, aí sí, un ano vista, sabémoslo nós, as Cortes Republicanas no exilio reunidas en México, falamos do outono de 1945. E aí é onde dicía, hai que tamén traer en favor de todo este proceso unha figura como é justamente a de Alfredo Somoza, que efectivamente, masón, como a maior parte dos que acabamos de referir, aposta decididamente en favor da autonomía galega e de que a Galiza sexa considerada legalmente nación a partir dun estatuto onde, efectivamente, a partir do que se conformara un parlamento e todo o que, vinculado a isto, se lle confería a tal autonomía, agardando a poder, e lembremos, estamos no marco da Segunda Guerra Mundial, 1939-45, en territorio peninsular, gañándose a guerra ao fascismo, grazas ás forzas aliadas, conformar xa esa autonomía. Pero a tal fin, había que dilucidar a cuestión autonomista, naquelas Cortes Republicanas do ano 45. Bueno, nesa orde de cousas viaxarán efectivamente Castelao, Elpidio Villaverde, Antón Alonso Ríos, Suárez Picallo, o propio Alfredo Somoza, Edmundo Lorenzo do PSOE, Sumen Sigue, etc., membros do Consello de Galiza ás Cortes Republicanas a México. E resumimos, máis alá de que cadros fundamentalmente de novo do Partido Socialista Obrero Español se presentaran en contra, e agora xa non había guerra de por medio, senón no marco peninsular, senón Segunda Guerra Mundial, e que había que ver como acababa efectivamente todo aquel proceso en relación á dictadura franquista, se acaso os aliados unha vez de barrer o fascismo grazas ao comunismo fundamentalmente ao exército bolchevique, etc., para alén do exército norteamericano, ao fascismo hitleriano, para alén do fascista italiano, acto seguido se ia marcar como cometido barrer efectivamente o totalitarismo españolista. A xente desde o galeguismo din, non temos que solucionar a cuestión autonomista nestas Cortes Republicanas no exilio, porque non hai garantía de que efectivamente os aliados barran o fascismo do territorio peninsular. Frente a isto, esgrimen, xa digo, as xentes fundamentalmente do PSOE a contra argumentos para volver tentar deixar en stand-by hibernando esta cuestión, máis a fuga de eses, como decía, caso de Edmundo Lorenzo, parlamentarios do PSOE elegidos polas circunscripcións galegas con xente de Izquierda Republicana do PC, máis estos electos parlamentarios galegos, consiguen por un voto que o Estatuto de Autonomía fose efectivamente aprobado. Estamos en novembro de 1945. Bueno, grazas a iso, Galiza xunto a Euskal Herria e Cataluña entrou pola porta grande no tempo de pre-autonomía da España, digamos, pre-autonómica, nesa fase onde se ve, despois da morte de Francisco Franco, aprobado tanto en Cataluña como en Euskadi, neste caso tamén na Galiza, o Estatuto de Autonomía. É dicir, se lle debe en grande medida axilidade na aprobación do Estatuto de Autonomía para a Galiza, outra cousa, o signo, as características do mesmo, se son moitas ou poucas as características deste Estatuto en relación a aquel Estatuto, que eso nos daría para outra conferencia, para outro encontro e demais, que podemos en todo caso facer máis adiante, pero a cuestión é que se lle debe, digamos, aquel estatuto e aquel esforzo de 1931 a 1945, pasando por estes 200 pasos que vimos de referir, que a Galiza contara a primeirísima hora na fase da España de las autonomías con un estatuto de autonomía como este co que contamos. Outra cosa que, echa la lei, echa la trampa, despois viñeron todos eses estatutos que igualaban Galiza, Cataluña e Euskal Herria, máis alá desa mención na Constitución Española ás nacionalidades históricas, pois as autonomías de aquí e da colá. Esa non era, digamos, a virtualidade da cuestión autonomista no tempo republicano, nin no por-republicano, no tempo de exilio ou no da pre-autonomía. O tempo de o café para todos, así denominado coloquialmente, e que abaixa
efectivamente situou todas esas proclamas que ante todo eran en clave soberanista e en clave federal, que viñan do tempo republicano e do exilio. Para rematar, unha reflexión: igual que aqueles estatutos de autonomía son herdeiros daquela loita a favor do estatuto de autonomía do tempo republicano e de manter acesa esa loita, viva esa loita no tempo de exilio, naturalmente o republicanismo non viu, a diferencia destes estatutos, por moito que a baixa foron aprobados en relación a aqueles outros, non viu efectivamente que unha terceira república se instaurara, senón unha monarquía que é aquelo que efectivamente antecede a república, canto tradición se refire, a partir dos designios do dictador Francisco Franco, que a partir da lei de sucesión, e de lembrar unha e outra vez, no ano 69, deixou marcado como herdeiro, verdade? A partir das leis fundamentais e tanta dinámica legislativa gubernamental franquista, ao señor Juan Carlos Borbón, para pilotar o que coñecemos, e de aí en diante todos os días, un proceso de transición para cambiar pouco e que todo seguira exactamente igual. Bueno, pola miña banda deixo aquí a intervención e podemos entrar ahora, se vos parece, a un pequeno debate coloquio. Gracias. Sei que son moitos datos, é un proceso moi intenso, e en consecuencia tamén a síntese se presenta sempre complexa, ¿no? Distintas fases, pero podemos entrar agora, igual de maneira máis monográfica, a tratar alguna das... Juntaron as mulleres, sí, sí. Pero ainda non estaba aprobado. Sí, sí, sí. Estaba aprobado? Sí, porque, digamos, as mulleres comezan a votar a partir de novembro do 33, eleccións onde a CEDA acaba gañando por ampla maioría, porque a dereita españolista está unificada aí, frente a esquerda que se presenta totalmente desgregada. Digo, as mulleres aí por vez primeira votan a partir de, na Constitución republicana, recoñecerse efectivamente o voto. Si vamos ao 28 de xuño del 36, levamos casi xa 3 anos onde as mulleres poden exercer o seu voto, e aí votan. 21 anos, as mulleres a partir de 21 anos. E honestamente, sí. Aí hai quen di, e probablemente parte de razón pode haber, que eu non me sumo 100% a esta lectura, pero introduzo esta cuestión. De non haber experiencia no voto das mulleres a partir do ano 33, e si o tiña que haber, si era a vida, é dicir, non había posibilidade de facelo de maneira gradual, sería sinceramente insultante. Pero o dominio e o control das mentalidades que a Igrexa tiña, tamén entre os homens, pero particularmente entre as mulleres, puido significar que unha parte destas, non a totalidade, a ese respecto diciro, puideran ser centrais para que a dereita, a CEDA, particularmente, comezara a gobernar a partir de novembro de 33, obtendo a suma dos votos desas candidaturas de esquerda moitos menos votos que o que a dereita unida efectivamente conseguiu. Eu penso que aí de todos modos hai un factor que é o máis central e é a unidade da dereita por unha banda frente á falta de unidade da esquerda. As probas me remito que en febreiro de 1936, máis alá de que foi moi dañino o goberno da CEDA, de ultradereita, e as clases populares efectivamente puderon ver o que era a diferenza dun goberno de esquerdas o que era un goberno de dereitas dentro da República, e supone que houve moito cambio de voto nesas clases populares, ou a parte das mulleres. Cando en febreiro de 36 a esquerda vai unida, amplamente entendida, porque unha esquerda onde hai formacións nacionalistas que de esquerdas non teñan nada, como o PNV, que efectivamente se suman á Frente Popular, entón non é só esquerdas na Frente Popular, todo ese conglomerado de positivo acaba vencendo, e a dereita non é capaz de sobreporse e se presenta parcialmente dividida, pero agrupada por outra banda, xa non en forma de CEDA, e perden as eleccións, e aí gaña, sin embargo, en febreiro de 36, e as mulleres votan, porque no 33 acaban vencendo, acaban igual que no 28 de xuño, digamos, esas esquerdas, neste caso
pro-autonomistas del centro, ¿no? No sé si responde más o menos que... Bueno, lo que hace es Carnaval no acceda, Sí, precisamente los anarquistas non querían que a Miguel votaran por eso que les hecho. sí está. Tienen razón. Parcialmente, seguro que sí. Sí. No sé en qué porcentaje, pero seguro que sí. Cuando pasa que si el triunfo de la tocado por el puso, fue por las ideas. Totalmente. Está comida por la iglesia. Totalmente. Vamos a ver, non temos datos. Isto é unha hipótese. Seguramente, dentro do voto femenino, mulleres de 21 anos a apoñamos 40 e pico que votaran, en porcentaxe foron menos que de 40 en diante. E de 40 en diante vinculadas á Igrexa en os distintos formatos que nos podamos imaginar, non eran poucas, eh? Dito de outra maneira, falange, digamos, como se chama? Como se chama? A sección femenina. A sección femenina non nace por arte de vir bloque. É dicir, hai un sustrato previo. Eu a ese respecto sempre digo, lembremos que hai históricamente en clave política e non só antes da Segunda República unha dictadura que é de Primo de Rivera, e desde o ano 23 onde se instaura unha dictadura con moi pouquinha oposición até o ano 29, o nacionalcatolicismo arraigo entre as mulleres en particular, pero na sociedade no seu conxunto brutal. Todo iso é o sustrato social, xa con independencia de xénero, do que despois vai ser a victoria golpista coa resistencia do ano 36 ou 39, que non foi pouca, e con moi pouquiños medios, pero triunfante a fin de contas na primavera do 39 e dai en diante, e dunha dictadura que se non tivera ese arraigo, e máis alá do exterminio sistematizado e ben calculado que entre o 33 e o 39 sistematizadamente se desenvolveu, esa dictadura, se non tivera ese arraigo, todo ese sustrato previo, non teria aguantado o que aguantou. A ninguén lle chama atención en Europa, en Occidente, que esa dictadura franquista pervivira durante, redondeando, 4 décadas. Unha barbaridade de 4 décadas. Alguén dirá, bueno, e o caso de Portugal? Sí, pero no caso de Portugal, por lo menos, o salazarismo efectivamente dá, acaba, finalizándose a partir dunha revolución que coñecemos como a Revolución dos Cravos, exemplar no marco europeo, por aquilo, entre outras cousas, de non derramarse nunha gota de sangue, por iso que ninguén ten interese de roubar unha dictadura necesariamente que iso acabe derramándose sangue por aquí e por acolá. Inda que, dito, os dictadores, os colaboracionistas, etc., igual que pasou na Segunda Guerra Mundial, terían que ter algún tipo de xuizo exemplar, e en moitos casos a pena de morte non a desbotaría. Isto ten sucedido moi cercanamente. Lembremos a Saddam Hussein. E alguén dirá, no, pero non é o mesmo. Pois probablemente non é o mesmo, seguramente era peor aquelo. Me refiro ás atrocidades do que é a antesala da dictadura franquista, das miles de mulleres violadas, dos miles de nenos secuestrados, das miles de mulleres e de homes torturadas en cárceres, no exilio, asasinados. Non sei, non se lle coñece tanta atrocidade a Saddam Hussein, máis alá de que en algún caso teña cometido grandes barbaridades. Por poñer un caso, quero decir, pena de morte, desde logo está moi lonxe do que aquí sucedeu con dictadores, colaboracionistas e máis. A día de hoxe, aínda a familia Franco, polémica Pazo Meirás, Pazo Cornide, sume e sigue, ten, digamos, grandes propiedades, unha fundación que ensalza, non, a, efectivamente, figura e, entre aspas, obra del dictador. Entón, bueno, simplemente para comprender todo isto, e hoxe tamén hai que atender a ese sustrato, que eu penso que incluso está moi por encima da propia cuestión de xénero. A propia cuestión de xénero, digo, no dominio justamente das mentalidades, incluso en relación á propia Igrexa, ademais. Lembremos, insisto, a dictadura de Primo de Rivera, lembremos os 40 anos de dictadura, pero lembremos desde o ano 75, mes de novembro, que morre o dictador, ata o día de hoxe, as resistencias favorables ao que o dictador e o que ele representaba a calquer tipo de xustiza simbólica, porque non é outra cousa en relación aos legados do franquismo e do dictador.
Esas resistencias falan de toda esa pervivencia dese sustrato que vende moi atrás. E máis, aquí en Petit Comité, se un analiza históricamente a evolución do Estado-Nación español, do que é o proceso de construcción nacional español, hai que lembrar o que significa o desastre do 98, desastre entre aspas, falo da perda das colonias de alenmar ou de ultramar de España, caso Filipinas, de Cuba e Puerto Rico particularmente, e como se repliega o españolismo sobre, vamos a decir, as colonias de aquenmar. E todo ese sustrato españolista de nacional catolicismo español é o que, a partir do 23, florece en clave xurídico-política administrativa en forma de dictadura de Miguel Primo de Rivera, que campa a sus anchas sin prácticamente resistencia alguna, que xa a súa vez se manifesta no turismo de Cánovas e Sagasta a finais do 19, inicios do 20, donde hoy yo, mañana tú, pero españolismo, digamos, puro e duro, e despois, en todo caso, que se manifesta no que vai ser a dictadura de Francisco Franco, co que, e así o debemos de conceptualizar, unha illa na historia do Estado español e tamén da Galiza en particular, como será a Segunda República, con apenas 5 anos escasos de desenvolvemento, 5 anos escasos, equivalente casi ao que pode ser a día de hoxe unha legislatura para calquer goberno. E sempre tamén digo, con unha paréntese que é a do goberno da Ceda, co cal ainda peor, porque a Segunda República non tivo con normalidade unha vida en clave republicano progresista, digo, unha vida de normalidade de 5 anos e pico, de ninguna maneira. Sí. Perdona que te interrumpa, vin antes ali unha pregunta, creo que xa o pedí un pouco antes. Non, é unha pregunta, se pode haber alguna dúbida respecto ás cifras e a limpeza das votacións do Estatuto de 36, porque hai un historiador, creo que Bozo, non? Con cuestión... Los partidos políticos, non? Sí, exactamente, un libro un pouco vello, non? Los 70. Sí, e con cuestión un pouco todo ese sistema. Sí. E outro, respecto ao debate feminista, respecto ao tema das mulleres, realmente na época dos anos 30 sí hubo un debate, sobre todo entre mulleres anarquistas e socialistas, Sí. respecto ao voto das mulleres. Eu creo recordar haber leído que eran as anarquistas as que non querían que as mulleres votaran na... Sí, precisamente polo que estabas expresando. Totalmente. Sí, comezo por isto último, é o que se expresaba con anterioridade. Digamos, a vanguarda, vamos a decir, revolucionaria da esquerda, neste caso capitaneada a nivel do conxunto, alén do propio PC ou o PSOE, vamos a decir, polas anarquistas dentro do sector femenino, eran moi conscientes do dominio que tiña a Igrexa e ese nacional-catolicismo, ese pouso nacional-catolicista entre a maior parte das mulleres, efectivamente, do Estado español daquela altura. Isto significaba que elas eran, esa vanguarda revolucionaria femenina e feminista, eran as máis conscientes de como podía afectar negativamente a República que no seu conxunto as mulleres, sendo maiores de 21 anos, como pasaba cos homens, efectivamente puderan acceder ao voto. Hai que entender tamén unha cuestión, para non caernos nunha sorte de machismo que podería efectivamente destilarse das nosas palabras. As mulleres ata aquela altura non estaban integradas na vida pública, senón non era necesario todo isto que falamos, nin anteriormente desde as Irmandades da Fala ou a partir da Constitución Republicana do 31, todas estas proclamas en favor da igualdade de xénero e demais. Non estaban integradas con normalidade na vida social, na esfera social e moito menos na política. Estaban recluídas ao ámbito doméstico e con esa ligación directa co mundo da Igrexa. Entón, esa crítica que se fai desde o anarquismo é absolutamente correcta, é dicir, de diagnose, desde unha perspectiva política, do que cada xénero, neste caso, efectivamente pode representar no político. Non só se poderíamos facelo non desde unha perspectiva de xénero, sino en relación, están aí as estatísticas para falar de que non se vota maioritariamente, por exemplo, da mesma maneira dereita ou esquerda na franxa costeira atlántica que na franxa cantábrica ou a zona costeira en relación interior e dentro interior, nunhas zonas, en unhas provincias do mesmo xeito que en relación a outras.
a falta desos inquéritos, o que había era unha práctica social e política, onde efectivamente moitas, por exemplo, anarquistas que desenvolvían campañas en favor da República e non só, se vían en frente con manifestacións de mulleres procatólicas, por exemplo, en relación ao aborto, que pensamos que é un debate moi efectivamente moderno. O moderno ten moi pouco, ten tan pouco de moderno isto como tan pouco de moderno ten o aborto en sí mesmo, non? E como tan pouco de moderno ten a Igrexa en sí mesma, non? E nesa orde de cousas, pois, efectivamente, o dominio das mentalidades que a Igrexa Católica tiña en maior medida sobre as mulleres que sobre os homens, e fundamentalmente por esa, digamos, reclusión da muller ao ámbito doméstico, que todo ten unha explicación, pois, efectivamente, daba lugar a esas lecturas e esas manifestacións por parte das mulleres anarquistas. En relación ao primeiro, efectivamente, Gozo, a finais dos 70, e a partir del outros compañeiros, colegas, etc., presentan as súas reservas en relación a ese case millón de habitantes galegos que votan a favor do Estatuto de Autonomía no plebiscito 28 de xuño de 36. Eu, coñecedor diso, insisto, sempre introduzo ese cruce de datos. Váyase a Asamblea de Concellos de Galicia pro Estatuto se hai calquer dúbida, e véxase que 3/4 partes das cámaras municipais, é dicir, dos concellos galegos, votan a favor do Estatuto de Autonomía. Quen están detrás desos gobernos locais que efectivamente votan a favor do Estatuto de Autonomía e do articulado que sae daquela Asamblea de Concellos de Galicia pro Estatuto? A súa vez, e é unha contradición de Gozo importante, que seguramente terá reparado nela, non se pode decir que efectivamente os resultados do plebiscito do Estatuto de Autonomía do 36 ofrecen dúbidas en paralelo a dicir ou manifestar que o nacionalismo galego na Segunda República non tiña tanto peso como para dar lugar a un proceso digamos, exitoso en favor do Estatuto. Entón a pregunta sería: quen é quen altera os resultados ata tal punto que o goberno republicano valida os resultados mesa a mesa e os dá por bons nesa suma de case 1 millón de cidadáns galegos que votan favorablemente ao articulado estatutario? Que forza é a que está detrás de que isto aconteza si efectivamente hai unha alteración de cifras a ese respecto? O Partido Socialista Obrero Español, Izquierda Republicana, o Partido Comunista, a CEDA que está detrás do roubo de votos, por exemplo, na candidatura de Ourense, a candidatura de Alexandre Bóveda, que logra 25.000 votos e se quedan moi poucos para conseguir acta que non consigue polo galeguismo ourensán, e esos votos que a él se lle restan son os que dan lugar a que Calvo Sotelo consiga ser deputado nesa altura no Congreso dos Deputados. Quen está detrás desa manipulación? Porque haberá que explicar se hai manipulación que está detrás, ou foi un reconto equivocado e erróneo que favoreceu, porque sí, coas explicacións que se teñen, ao autonomismo galego. Supoño que volverían a recontar. Se aqueles que recontaran e non eran favorables ao Estatuto observan que case 1 millón frente a 6.000 e pico votos contrarios, 1 millón prácticamente de cidadáns galegos votar a favor do articulado estatutario. Supoño, insisto, que volverían a recontar, porque o reconto ven a partir dos datos que mesa a mesa, como se fai hoxe, con, como se chama, interventores nas mesas. Se supone que interventores, os que conecen interventores, pero insisto, entendo que interventores tamén asignaron dos distintos partidos políticos, independentemente de se estaban implicados en favor da campaña polo Estatuto ou non. Alguén tamén dirá, bueno, pero quedou deslegitimado aquel resultado porque casi 2 millóns de habitantes non votaron. Oiga, pues como pasa a día de hoxe cando se vota, digo eu, non? Isto a mí me sona, permítaseme xa case a brincadeira que estamos rematando, aquelo do 11M e Aznar que non era capaz de digerir a, digamos, derrota electoral frente, se agora non me falla a memoria, Zapatero no seu día, e era o 11M, la trama de non sei que, la trama de non sei cuantos, porque como non saes ti, non gañas ti, vamos a repetir o resultado. Isto é un entón, 1 millón de habitantes casi redondeando, din sí, 6.000 e pico din non, e 1.000 e pico pois votan en branco. Esa realidade é un calco do resultado da Asamblea de Concellos
E para min, xa digo, se houbera dúbida do resultado do 28 de xuño, isto que estou a comentar, o 36, cruzarmos uns e outros datos me confirma, porque eu teño necesidade tamén, sendo riguroso, de confirmar datos, con independencia das miñas simpatías, que podían ser contrarias a todo ese proceso, coincidir son favorables, pero eu necesito, para ser riguroso, confrontar datos. E resulta que son, digamos, esos datos absolutamente confrontados con rigurosidade, dando lugar a que tomemos por bons os mesmos, pero non o facemos nós, o fai o goberno republicano. Sobre isto, lembremos que efectivamente casi 500.000 persoas, que se dei pronto, votan os candidatos explícitamente soberanistas. É unha cosa, non existe hoxe. E a maiores diso, porque alguén dirá, bueno, e o outro medio millón que apostaron pola autonomía, e que volvo outra vez a decir, hai un sector do PSOE que é favorable, do PC tamén, e sobre todo a izquierda republicana a partir do sustrato que era a Orga. É a Orga que dá en grande medida lugar a izquierda republicana en consorcio con outras forzas republicanas a nivel de todo o Estado. Iso é o que catapulta ao coruñés Casares Quiroga a política española con epicentro en Madrid, etc. Entón, non parece nada descabellado, con todo o respeto aos estudos de Bozo, que por outra banda, primeiro son pioneiros e segundo, son magníficos, ao meu ver, en xeral, non sei se por aí queda máis ou menos respondido, sí? Que tiñamos por aí? Bueno, brevísimamente, tardísimo, pero temos que deixar, non? Sí. Que votaban as mulleres, deixalo para outro momento, porque é moi interesante, pero creo que quedaría agora aquí como moi superficial, non? O certo é que as Irmandades da Fala, ano 18, recoñen así nese programa os dereitos iguais para os homens, para as mulleres, e os dereitos só se os deixan exercer, os vai ser exercer en liberdade. Por lo tanto, esa discusión de a que votaban e tal, non se sabe cales eran os motivos. Nós facendo aquí unha pequena pesquisa sobre hai 100 anos esas revoltas das mulleres, no caso da Coruña mirábamos os datos do analfabetismo e os datos eran altísimos, da poboación en xeral, no caso das mulleres duplicaban os dos homes, a importancia que logo os emigrantes que se enriquecen fora fan a construcción de escolas aquí, por lo tanto a educación era un valor necesario. A situación das mulleres era moito peor, das de clase social traballadora, moito peor que a dos homes, e o que pode explicar, bueno, esa ignorancia e tal, por tanto, digamos que eso que discutimos outro día, porque creo que ten moito. Só unha cousa, darse moitísimas grazas, porque para mí, pero foi importante saber que o Estatuto de Autonomía tiña que seguir un proceso diante das Cortes, que ese proceso non se explica a súa parálise só polo golpe militar, senón que alguén se esquence nun caixón, e que, bueno, o caso de Emilio González López que ti falabas aquí, que son capaces de Castelao de levar as Cortes a Montserrat, que ali alguén volva a darle para atrás e que le siguen ese camino. Entón, que non decimos que o noso estatuto aprobamos en 1945, bueno, pues a verdade que só se explica por un traballo de que non desfallece nunca, grazas a eles e grazas a su por la conferencia, en relación a lo del voto de las mujeres, reivindicar solo un poco, por ejemplo, el nombre de Clara Pampamor, en el año 31, siendo, creo que Victoria Kent, las únicas diputadas, a raíz de lo del voto, pierde el puesto de diputada en el año 33, pero creo que reivindicó bastante que no se echase la culpa a las mujeres en 36, igual que decían, ¿no?, a sus compañeros que en el año 36, cuando gana el Frente Popular, no nos han pedido perdón, ¿no?, por haber dicho eso en el año 36. Entonces, bueno, tener ese pequeño recuerdo que un poco a colación de lo que comentabais ahora. Por eso digo, só por rematar, que sempre hai que poñer en contraste o que sucede no 33 co que sucede no 36, porque as mulleres tamén votan no 36, e a experiencia das clases populares en relación a un goberno de dereitas ultra españolista como era da Fera serviu, hai que interpretarlo así, como un escarmento, porque non hai unha baixada de votos no 36 e no 33, que podía ter habido unha abstención terrorífica, non é así, ao contrario, serviu de escarmento para que houbera un cambio de signo a hora de votar homes, máis mulleres tamén, e isto é importante porque era moito importante. Bueno, pues un placer e ata a próxima. Encantados.